Unha noite, a Manuel tardou moito en vir o sono. Mirou o ceo e dixo: a lúa está triste. Será porque as nubes ocultan as estrelas? Pola mañá, un xílgaro cantou na súa ventá. Manuel achegouse. O paxaro, sorprendido, levantou o voo e volveuse un punto na distancia. Se só che quería facer un alumiño, queixouse. A Manuel gustáballe merendar cun zume de laranxa, xamón, un vaso de leite e un libro. O libro non o comía, pero case. Día co seu gato e tiña centos e centos de libros e aínda mercaba máis. Cando Manuel abría un libro, convertíao en bolboreta. Pasaba as follas e agranaba as súas as de cores. Manuel era mestre, pero xa non ía á escola. Estaba xubilado. A súa única filla era médica e fora curar nenos a África, que estaba moi lonxe. Manu sentía a fachenda dela. A súa compañeira de toda a vida tamén marchara. Fixo unha viaxe moi longa porque chegara a súa hora. Manuel pensaba no seu sorriso pícaro e nos seus dedos delgados. Fronte ao espello grande do corredor detíñase para ver pasar os recordos pola súa faz. Ás veces dábanlle risa, ás veces non. Aquela tarde, Manuel non tiña ganas de rir, nin de merendar, nin de regar as plantas, nin de chamar a Sol, o seu gato que marchara a buscar moza. A Manuel sobraballe tempo e non sabía que facer con el. Iso poñíao nervioso. Abriu a carteira de pel de vaca e sacou un billete pequeno e exclamou: "Vou fabricar a felicidade", e botou a rir. Foi a unha tenda, mercou un cartón branco, unha pintura vermella e preparou un cartel. "Quen me quere adoptar? Busco familia con nenos". Logo pegouno na súa porta. Pasaron 2 días e tan só o seu gato fixo caso do anuncio. Manuel aumentoulle un alatiño. Sei latín e matemáticas. Pasaron outros 2 días e ninguén se interesou. Manuel escribiu un pouco máis. Non busco diñeiro. Unha señora con pelos de pincho e peituga de galiña chamou á súa porta. Acompañaba un neno que o mirou con dentes apretados. Parecía un can malo. Oia, veñas a casa, pero non se lle ocurra contrariar ao neno, dixo a señora. O neno deille unha patada no nocello a Manuel. Así era o seu saúdo. A él iso non lle gustaba e dixo non. Pouco despois, unha voz de veludo faloulle, doza como un melocotón maduro. Querería vostede vivir con nós? Aquela muller levaba 2 nenas de gracioso pelo crecho e un neno de mirada leda collido dunha súa man. Eran como uvas dun mesmo acio. Os trellizos regaláronlle 3 sorrisos enormes e 3 olladas de mel. "Acepta vostede?", insistiu a señora, e Manuel aceptou. Foi pola maleta. Sol tamén se apuntou e marcharon todos xuntos. Sorpresa! Na nova casa agardaba unha gran festa de benvida. O pai tocou o piano. Al, o neno, acompañouno. Ada, unha das nenas, amosoulle a Manuel os segredos da súa mochila laranxa. Ainhoa, a outra nena, quíxolle contar un bonito conto. Dende aquela, cada mañá, o xílgaro pousa na súa ventá e despertao co seu delicioso canto. Manuel non se achega para non importunalo. Moitas tardes, Al, Ada, Ainhoa e Manuel meredan con zume de laranxa, xamón, un vaso de leite e un libro. O libro non o comen, pero case. Pola noite, Manuel mira o ceo e di: "Que contenta está a lúa! Será
porque as nubes xogan e agochar as estrelas e dorme axiña.